eu son mariscadora e, polo tanto, dedícome a extraer moluscos da praia. O mellor de ser mariscadora para min foi a liberdade que me deu en canto á conciliación familiar e persoal, laboral, a calidade de vida. Para min foi o traballo perfecto. O máis duro de ser mariscadora, por riba do frío, por riba da choiva, é cando saes sen o cupo que tes estipulado polo día. Toda a xente que ven o mar, ves a dalo callo, ves a dalo todo, ves a traballar. As nosas ameixas son de boa calidade, sabes perfectamente a quen lle estás comprando, sabes como cultiva, como traballa, como mima o seu producto. Moitas familias neste entorno que viven dese tipo de profesións, de consumir as cousas que se xeran nun entorno próximo. Na cofradía de Redondela non temos ningún tipo de problema en canto á desigualdade entre homes e mulleres. Neste Nadal, merca produto local.